Muy buenas, Kevin. Lo primero, enhorabuena por la victoria. Hoy hemos visto a un Club Deportivo Lugo superior durante todo el encuentro, pero ¿es este el mejor Lugo que podemos ver en esta temporada? Para nada, yo creo que el equipo, es cierto que en la primera parte creo que nos ha costado un poquito más, en la segunda quizá también, aparte del ímpetu del equipo por conseguir la victoria y un poco el bajón del Ourense, pues ya esos dos goles también. Es cierto que hacemos muchas cosas bien, pero yo creo que aún hay margen de mejora. Creo que el equipo tenemos que ser mucho más estables en nuestro juego, pero bueno, hoy conseguimos los 3 puntos, que al final era el objetivo, poder acabar el año de la mejor manera posible y ahora pues a descansar, a cargar pilas y a volver con energía para el nuevo año. Primeira parte cai do Ourense con ocasións, Kevin, a segunda mellor vos. Sí, eu, como dixen antes, creo que o equipo estivo mellor na segunda metade. Na primeira costounos un poquinho máis, creo que tiñamos que ser capaces de circular un poquinho máis o balón para xerar máis espazos, pero bueno, na segunda metade axustamos algúns detalles e creo que o equipo pois foi a máis. Chegaron eses 2 goles de Teo e levamos os 3 puntos que quedan aquí na casa. O certo é que no Anxo Carro todos os derbis, todos con victoria. Sí, xa non só os derbis, senón creo que o equipo está se mostrando moi forte na casa. Bueno, sabemos que parte do obxectivo que queremos conseguir a súa base é iso, ser fortes aquí na casa, e sabemos que temos que mellorar fora, e iso é obvio, pero bueno, como dixen antes, o importante hoxe era conseguir os 3 puntos e irnos con un bo sabor de boca ás festas. Bueno, empezades cun dibuixo, rematades con outro, metedes xente do banquiño que marca diferencias, moitos recursos do equipo. Sí, creo que é unha das virtudes do equipo, non? A riqueza que ten, as posibilidades que ten con os diferentes xogadores, que podemos adaptarnos a diferentes situacións, diferentes sistemas do míster, e, bueno, iso dalle riqueza ao equipo, dalle posibilidades ao míster, e, bueno, temos que aproveitalo. Sí, a nivel individual, voltas hoxe como titular, bueno, como te atopaches? Ben, creo que fun de menos a máis como equipo en xeral, pero bueno, atopeime ben, levo un tempo que non tiña oportunidade, sabía que tiña que estar preparado para cando o míster decidira que podía ter a oportunidade de ser titular. Bueno, hoxe intentei aproveitala, o importante ao final é que o equipo consiga bons resultados e, como dixen antes, os 3 puntos que se leva hoxe. Primeira parte da temporada finiquitada hoxe, Kevin, que balance faz, como ves ali? Bueno, a primeira metade creo que o equipo ten marcha de mellora aínda, creo que non conseguimos ser todo estables, non conseguimos manter unha liña continua aí en resultados e en xogo, pero bueno, isto é parte do proceso, de un equipo novo, dun estilo do míster que sabemos que tampouco é doado, pero bueno, creo que o equipo vai facendo cada vez as cousas mellor, creo que vai se vendo no campo, estou seguro que esta é a liña a seguir e que os resultados pois acabarán chegando e o equipo acabará estando onde temos que estar. Kevin, unha última pregunta. Hoxe vimos os 5 cambios que foron claves para a vitória, co doblete de Teofilovic, asistencia de Jorge. Son eses cambios os que marcan esta diferencia no Lugo, que sempre se ve superior nas segundas partes, logrando ganar os partidos neles? Sí, é parte da riqueza que temos, non só contan os 11 xogadores que saen de inicio, a xente que está no banquillo está preparada, sabemos que no momento que lles toque entrar poden darnos ese salto de calidade ou ese cambio de intensidade que igual por cansanzo o equipo perde, estáse vendo, o equipo nas segundas partes, sobre todo aquí na casa, estáse mostrando moi forte e obviamente que a xente que entra do banquillo pois está aportándonos moito.